Entre os problemas máis importantes que ten a xestión de ecosistemas acuáticos se atopa a introdución de especies exóticas invasoras. Por exemplo, o carangrexo americano Procambarus clarki que temos nesta imaxe. Paradóxicamente, durante a segunda metade do século XX, pero tamén xa antes, en moitos lugares do mundo, a propia administración introduciu un grande número de especies de peixes, crustáceos, moluscos en distintos lugares, non só en España, tamén ten isto ocurrido en moitos outros lugares do mundo, e moitas desas especies introducidas son un grave problema. O que ilustra este fenómeno é que a hora da xestión de ecosistemas acuáticos, a introducción de especies exóticas é unha actividade de alto risco. Exemplos de debacles de moitas especies autóctonas que teñen ocurrido por a introducción de especies exóticas nos ríos, nas lagoas, nos ambientes de auga doce de moitos lugares do mundo son bastante innumerables. Ilustran tamén un fenómeno ecolóxico que convén resaltar e recordar, que é aquelo que definimos no seu día como cascada trófica. Unha cascada trófica é a aparición de efectos nun nivel trófico mediado pola interacción a través de varios niveis tróficos. É dicir, non se trata dun efecto directo, senón dun efecto indirecto. Podémolo ver con este exemplo das troitas arcoíris introducidas en ríos de Nova Zelandia. O gráfico de arriba representa a cantidade de invertebrados acuáticos nos ríos cando non hai peixes, cando son ríos sen peixes. Aquí vemos o número por metro cuadrado, en torno a 4.500. Cando hai peixes autóctonos do xénero Galaxia, que estos que aparecen aquí, que temos uns 4.000, hai unha reducción, e cando se introduce a troita arcoíris. Aí a cantidade de macroinvertebrados casi redúcese a metade. Este efecto, a reducción dos invertebrados por a depredación das troitas, se manifesta como cascada trófica na densidade da produción primaria. Aquí temos unha estima da produción primaria mediante a concentración de clorofila. Cando non hai peixes, a clorofila cae porque os invertebrados son numerosos e reducen a produción das algas. Cando están os peixes autóctonos hai máis produción e cando están as troitas a produción é aínda maior. É dicir, as troitas reducen os invertebrados e reducindo os invertebrados aumentan de maneira indirecta a produción primaria. Isto é unha cascada trófica. Para a xestión dos ecosistemas de tipo epicontinental, de augas doces, unha das cuestións máis relevantes é facer un estudio hidrolóxico o máis completo posible. Isto é un estudio multidisciplinar que require unha información dende moitos puntos de vista, non só climáticos, como son a maioría dos parámetros que aparecen aquí, senón tamén dende un punto de vista xeolóxico e xeomorfolóxico. Bueno, esta tabela é simplemente un exemplo de métodos que se poden empregar para medir algunhas das variables importantes na xestión de ecosistemas acuáticos, con os prezos aproximados para a década de 1999, polo tanto xa son desactualizados. Se recomenda para a xestión de sistemas acuáticos facer mapas hidrolóxicos onde apareza a dirección de todas as augas superficiais, donde aparezan, por suposto, todas as augas que son permanentes, tamén as temporais, e calquera construcción que modifique o movimento das augas, que evidentemente vai afectar a xestión das augas superficiais deste sistema. O obxectivo final é ter un balance hídrico desta zona. Ben, deixamos este argumento e pasamos á última parte do noso tema, que ten que ver coa restauración de ecosistemas. Esta imaxe que vos poño aquí é unha fotografía de unha zona de selva tropical amazónica altamente degradada. Falta xa unha grande cantidade das árbores nesta zona porque está transformada nunha zona para cría de gando, o que se denomina na zona un potrero.
Ben, a restauración de ecosistemas sería unha das Rs que podemos ter en mente cando falamos da xestión ecosistémica. Cando un ecosistema se perde e se degrada, podemos de alguna maneira tentar de recuperalo mediante a restauración, primeira R. Outra alternativa que imos ver ao longo deste curso é a segunda R, que se trata da reserva, reservar espazos para a protección e o mantemento de ecosistemas nun estado pouco modificado pola actividade humana. Estas dúas cousas non son suficientes de por sí. Nestes momentos, a actividade humana está modificando a inmensa maioría da superficie que podería ser empregada para a agricultura no mundo. Algúns calculan que superamos xa o 90% desas terras. Eso implica que deberíamos de atopar mecanismos para reconciliar, é dicir, a terceira R, ser capaces de manter a produción agrícola, forestal, gandeira, os sistemas industriais, etcétera, sen renunciar a que neses ecosistemas tan modificados haxa a posibilidade de manter o maior número posible de especies e de interaccións ecolóxicas. A ecoloxía da restauración, que tamén se denomina ás veces enxeñería ecolóxica, pois é precisamente o emprego das técnicas de enxeñería civil e os coñecementos ecolóxicos para restaurar ecosistemas. Temos que definir que entendemos por restaurar ecosistemas. Se trataría de reproducir un sistema que foi destruído pola acción humana para imitar o funcionamento natural dese sistema. Eso require adecuar o medio físico para facelo máis parecido ao medio natural, require a introducción ou ben reintroducción das especies que se extinguiron, e require tamén restaurar as múltiples relacións que había nese ecosistema entre os diferentes elementos que o constitúen. Isto sería o obxectivo máis ambicioso, restaurar un ecosistema e facelo o máis posible parecido a un ecosistema anterior. Ás veces isto non é posible ou non é desexable ou non é o obxectivo e se opta por o que se chama rehabilitar, que non necesariamente pretende recuperar o ecosistema anterior, senón simplemente facer que ese sistema sexa un pouco máis adaptado á vida e ao funcionamento dos ecosistemas. En casos onde se opta por reemplazar un tipo de ecosistema por outro, non teríamos unha restauración propiamente dita, senón un reemplazamento. Tamén poderíamos optar por mellorar un ecosistema que estea nunha situación máis ou menos natural, pero que aínda se podería actuar sobre el para leválo mediante a xestión a cara a unha forma máis apropiada. E finalmente, outra das palabras que son clave nesta situación sería o abandono. Abandonar sería deixar que un ecosistema degradado aínda se degrade máis. Podémoslo ver nun gráfico que representa a estrutura frente á función dos ecosistemas. O ecosistema restaurado estaría por aquí, o ecosistema degradado estaría por aquí. Se o abandonamos, perderíamos estrutura e función. Se melloramos o ecosistema restaurado, aumentaríamos a súa estrutura e tamén a súa función. A ecoloxía da restauración é, polo tanto, é levar un ecosistema degradado que ten pouca estrutura e pouca función cara un ecosistema restaurado con incremento de ambas variables. Podemos chegar hasta aquí, pero ao mellor non somos capaces, chegamos a unha situación que non é tan ideal, pero que mellora en parte o ecosistema degradado. Se o abandonamos, pensemos, por exemplo, esta imaxe, unha montaña de Galicia deixada con eucaliptos queimados varias veces, absolutamente sen ningún tipo de xestión, con unha vegetación moi degradada e con un valor ambiental prácticamente nulo. Isto sería un abandono dun ecosistema. Poderíamos rehabilitar ese ecosistema e leválo, por exemplo, cara neste caso, unha formación forestal que semella un pouco
ao que sería un bosque original. Reemplazar, tamén podemos reemplazar un ecosistema degradado como este por unha plantación, neste caso, de especies autóctonas, que non é un bosque, por suposto, non ten a mesma estrutura e función que tería un bosque, pero non deixa de ser un sistema moito mellor que un sistema abandonado. Ben, a restauración de ecosistemas debe seguir, obviamente, unha serie de pautas, que son moi importantes. Primeiro, definir os obxectivos, que se corresponde con un plano de acción, como mencionamos xa anteriormente neste tema. Tamén temos que elegir a mellor metodoloxía posible para acadar eses obxectivos. Non é posible dar algún tipo de receitas xerais que se poidan aplicar a todo tipo de ecosistema. As técnicas que temos que empregar dependerán moito da situación na que se atopa o ecosistema e de a cara onde queremos ir con as nosas posibilidades. Teríamos en terceiro lugar que eliminar a fonte de degradación. É imposible recuperar un ecosistema degradado se a fonte que estaba degradando ese ecosistema sigue actuando. Por exemplo, en ecosistemas acuáticos, a eutrofización é un grave problema que ocorre cando as cantidades de nutrientes que se aportan ás augas superan as capacidades de regeneración dese sistema. En particular, o fósforo, os fosfatos, son os nutrientes que habitualmente limitan a produción do fitoplancton, e aquí vemos como durante a década dos anos 60 e 70 3 lagos de Suiza aumentaron a cantidade de fosfatos nas súas augas de maneira moi notable, dando lugar a problemas de eutrofización. Esas 3 tendencias que vemos aí, que sería o que se representa aquí nestas imaxes, un lago non eutrofizado frente a un lago eutrofizado que cambia de color pola produción tan forte do fitoplancto, dá lugar a un problema de augas que perden a maior parte da súa diversidade biolóxica. Como podemos evitar isto? Pois temos que, en primeiro lugar, evitar eses aportes extra tan importantes de fosfatos. Se non eliminamos esa fonte de modificación do sistema, non imos conseguir restaurar estes lagos. Volvendo á nosa lista anterior, a seguinte fase, despois de eliminar a fonte de degradación, sería a recuperación do ambiente físico. Temos que tentar de levar o ambiente físico cara a unha situación que permita a instalación das especies típicas dese tipo de ecosistema. Se falamos de ecosistemas terrestres, pois as fontes de degradación son moitas. Podemos ter problemas físicos como compactación ou descompactación, incluso inestabilidade dos solos, demasiada humidade ou demasiada falta de humidade. Calquera destas situacións que fan que o ecosistema teña dificultade para recuperarse, pero tamén podemos ter problemas de tipo químico das nutricións, de cantos son os nutrientes disponibles, problemas de toxicidade, falta de especies de animais e plantas autóctonas e incluso a aparición de especies exóticas invasoras. Todo isto serían o que teríamos que tentar de recuperar para restaurar un ecosistema perdido. Imos ver un exemplo ben interesante, curioso deste sistema. Estas son as escombreiras da mina de Touro cerca de Santiago. Se trata dunha minería que emprega ou que se empregou para extraer metais pesados, para extraer rochas con altas cantidades de metais pesados e o solo que queda, bueno, en realidade non hai solo na maioría destas zonas, está moi degradado, co cual a recuperación deste sistema é moi complicada. Tense establecido un sistema de plantación de eucaliptos sobre solos que se denominan tecnosoles, que serían unha mestura de lodos de depuradoras con restos de materia vegetal, normalmente madeira triturada, podémola ver nestas imaxes, que se establecen por riba da superficie da escombreira da mina e despois se plantan, neste caso, paradóxicamente, eucaliptos. Pero quería resaltar que debaixo dos eucaliptos hai toda esta masa verde. Vos podedes preguntar que é isto que está crecendo como se fora plantado aquí. Pois son tomates.
Aquí podemos ver unha imaxe. O tomate é a única semente que sobrevive ao paso intestinal polos nosos intestinos e aos tratamentos dos residuos dentro das depuradoras. É dicir, aparece en grandes cantidades sementes viables de tomate dentro dos lodos das depuradoras e esa é a razón pola que, curiosamente, nestes solos de escombreiras tratados con tecnosoles a partir de lodos de depuradora aparecen grandes cantidades de tomate. É unha anécdota, pero é unha cuestión interesante para ter en mente. Ben, volvendo á nosa lista, a seguinte fase sería a recuperación dos organismos e para eso debemos de imitar a sucesión ecolóxica. Restaurar ecosistemas de todo tipo, por exemplo, ecosistemas de ribeira de río. Aquí vemos exemplos do que ocurre antes dunha actuación onde a erosión na ribeira é importante, se colocan toda unha serie de elementos para limitar a erosión, son troncos vivos en realidade de salgueiros e outras especies de ribeira que ademais son capaces de instalarse aí e acaban formando unha zona de protección que evita a erosión desa beira. Aquí podemos ver en máis detalle. Esta é unha técnica pouco invasiva que ademais permite obter en pouco tempo, como vedes aquí apenas un par de anos, unha recuperación da beira do río e evitar a erosión. No caso de outros tipos de ecosistemas, por exemplo, aquí vemos protección de dunas para recuperar a vegetación das dunas, aquí vemos outro exemplo, e aquí vemos o proceso de plantación e recuperación de algunhas das vegetacións destas dunas. Entón, cada tipo de ecosistema que pode ser ademais degradado por causas diferentes terá técnicas específicas para a súa restauración e a ecoloxía da restauración e as técnicas asociadas a elas poden ser estudiadas de feito como unha materia en si mesmas que existe en moitas titulacións en universidades ao longo do mundo. Quero rematar este tema con unha homenaxe a Norman Moore, que vedes aquí nesta fotografía, e ao seu libro que aparece aquí, que foi un libro moi inspirador e que vos recomendo que leades. Non? O libro ten un título bastante curioso, Carballos, libélulas e xente. E un subtítulo que explica o que realmente trata. Non? Dice, creando unha pequena reserva natural e relacionando a súa historia con temas de conservación de máis amplo espectro ou de máis ampla aplicación. Ben, trátase de un libro un pouco autobiográfico de Norman Moore, o cual tiven o prazer de coñecer e que faleceu en 2015. Norman Moore foi unha persoa moi importante na conservación, nos movimentos de conservación científicos no Reino Unido. Foi un dos primeiros en demostrar os efectos adversos do DDT sobre a fauna. E aquí vou mostrar algúns dos exemplos dun proxecto que levou a cabo nunha propiedade súa nos últimos 20 e 25 anos da súa vida. Mercou unha propiedade e tentou de recuperar ecosistemas. Neste caso, tentou de facer un reemprazamento do sistema agrícola que aí existía por un sistema lacustre, unha pequena charca en realidade. E aquí vedes o que fixo na primavera de 1984. Coa plantación de algunhas especies, xa no borde da charca no mesmo ano, en agosto de 1984, teremos este aspecto. E podemos ver como esta sucesión ecolóxica é rapidísima, porque o ano seguinte isto é o aspecto que ten a charca recén elaborada no terreo da propiedade de Norman Moore. Así que podemos conseguir ás veces restaurar ecosistemas dunha maneira moi rápida. Pero non é sempre así. Hai ecosistemas que requiren moito máis tempo para ser recuperados. Vemos aquí nesta outra imaxe un exemplo da lentitude que pode ter a restauración de ecosistemas, neste caso forestais. O fillo de Norman Moore está facendo buracos para plantar árbores. A idea era tentar de reestablecer neste ambiente que foi agrícola durante máis de 1000 anos un proxecto de pequeno bosque.
No fondo aparece un humeiro que quero está aí resaltado porque vamos ver que sirve como punto de referencia nas imaxes. Esta é unha fotografía tomada en finais de 1971, inicios de 1972, plantando as árbores. Vemos aquí o que ocurre 3 anos despois, con as árbores que empezan xa a verse por riba da herba, isto é en agosto. Podemos ver aquí en suyo de 1976, con 4 anos, o humeiro morre por grafiose. Aquí está a zona onde se plantaron as distintas especies de árbores que sobresaen da vegetación herbácea. A parte da dereita, que está pastoreada, podemos ver como os animais comeron toda a vegetación que había aí e incluso meteron as cabezas hasta onde puideron para comer parte da vegetación no interior da zona de plantación. 6 anos despois, este é o aspecto que ten a plantación. Aquí a podemos ver con 10 anos, o humeiro xa caeu despois de estar ou levar morto xa 5 anos. E este é un aspecto invernal desa plantación no inverno de 1990, cando ten 19 anos. Claro, as árbores están en ringleiras, como podedes comprobar, co cual, pois, isto non é realmente un bosque, ningún proxecto de bosque, trátase dunha plantación, pero a idea é instalar vegetación arbórea e ver que ocorre. As dificultades foron moitas. Aquí vedes a supervivencia das plantas dos árbores nativos que plantaron na zona principal da súa finca entre o ano 71 e 75 e cantos quedaban vivos a final de 1975. Estas son as especies e estas son as porcentaxes: 46, 6%, 85, 75, 57%. Bueno, o único tilo que plantaron estaba vivo, por lo tanto temos un 100%, pero as importantes son, imaginemos, os Quercus robur, os carballos, só a metade deles sobreviviron nos primeiros 4 anos. A máis longo prazo, esta outra tabela que recompilou do que pasou das árbores plantadas entre 1965 e 1985 e cantas sobreviviron cara 1997. Puxen aquí á esquerda os nomes científicos das distintas especies de árbores da tabela. Aquí están todas as que foron plantadas nas distintas partes da finca, cantos estaban vivos en 1997 e calculei aquí as porcentaxes, coa excepción dos humeiros porque foron por regeneración natural e polo tanto non se pode saber cantas plántulas había inicialmente. As porcentaxes son ás veces altas, ás veces moi baixas, ás veces tremendamente baixas. Por exemplo, os ameneiros só un 33% sobreviviron e dos prunus só 2 sobreviviron de 12, por lo tanto temos aquí un 20%. Perdón, de 10 plantados, temos un 20%. É dicir, con todo isto o que temos claro é que restaurar un sistema forestal, por exemplo, neste caso, tentar de elevar esta finca que, como dicía antes, levaba máis de 1000 anos sendo empregada para a agricultura, tentar de reinstalar aí un bosque foi unha tarefa moi difícil. Moitísimas das especies non foron capaces de instalarse, pero o que nos resalta todo isto é que para a ecoloxía da restauración pois temos que moitas veces usar unha palabra clave, e esa palabra clave aparece aquí ao final da nosa lista: paciencia. Ser capaces de esperar e de ter unha visión máis ampla, porque restaurar ecosistemas non sempre é unha cousa fácil nen rápida. Rematamos entón aquí este tema e deixamos as ideas máis ou menos establecidas sobre a restauración de ecosistemas.